Ao longo de toda a nosa vida hai unha corda, como esa corda que nunha casa pode guiar a unha persoa cega. É unha corda que vai desde antes de nacer ata despois de morrer. Pois está conectada con outras vidas e outras dimensións. Pero a cousa é que tú podes ir pola vida pensando que tú construes e controlas todo, ou podes simplemente ir pasando a mão por esa corda que te vai levar sempre por o mellor camiño para ti, aínda que a mente non sempre entenda isto. A través desa corda, visualizando esa corda que atravesa os teus tempos, as túas edades, os teus momentos, etapas, tú podes ir enviando esa forza que che faltou naquel momento e que tú pensaches que cando a atopabas eras tú que na estabas producindo, sen darte conta que sí, és tú a que a estás producindo, pero noutro tempo, no futuro, no que era o futuro entón. Quero dicir que desde este presente no que estás, tú podes mandar esa guía, esa fortaleza, esa capacidade de decisión, barrer ese medo ou esa ira, enviar en suma os instrumentos, as ferramentas que precisas naquel momento e que, como estás coa cabeza debaixo da auga, non és capaz de ver, pero tú agora estás mirando a auga desde arriba. Agora sabes. E con isto que sabes, podes axudarte naquel tempo. E o fermoso de todo isto é que a veces esa sabiduría que non sabes de onde che ven de ti, do teu eu futuro, igual que envías esa sabiduría ao teu pasado, recibes do futuro a sabiduría e as certezas que precisas para estar ben neste momento aquí e agora. Isto sucede cando aprendes, quizáis pouco a pouco, a soltar o control, a idea de control, pois o control non o tuveches nunca. A soltar a idea dun posible control sobre a propia vida. É certo que con cada decisión emprendemos o camiño ou emprendemos outro lateral ou mesmo contrario, pero son camiños que están aí para ti e todo está ben, calquera decisión está ben, pero se aprendes a soltar esa idea de control e aprendes a amarrar as maus a esa liña sutil pero fortísima, esa corda que te ata aos teus tempos, que te une, iso é unha liberación total. Porque de repente, sen saber como nin por qué, empezan a aparecer as certezas cando te abres a recibir por esa especie de antena horizontal que é a corda, cando te abres a recibir as respostas desas preguntas que ás veces fas e ás veces nin sabes que laten dentro, e laten dentro pulsando de forma compulsiva, en forma de medo, de inseguridade, de tristeza, de ira, é dicir, de medo ao fin e ao cabo. Ela, el, o teu eu futuro está aí para axudarte agora. Ábrete a esta maxia do non tempo, ábrete a esta simultaneidade das edades
e podes vivir dunha maneira moito máis liviana, máis serena, e empezar a ver que o verde nunca foi tan verde como agora, e que o mar nunca cantou tan ben como agora. E sen saber como, de repente empezas a saber cousas, a saber que erva tomar para este resfriado, onde collela, como se cala, que paseo dar ou non dar, que comer ou non comer, porque empezas a estar conectada co teu corazón, que é quen guía esa conexión coas edades, cos tempos do non tempo. Non sei se isto que digo significa algo para ti ou é simplemente unha extravagancia. Escoita. Non me escoites a min. Escoita o mar que late co teu corazón. O teu corazón é quen che vai dicir se isto é así para ti, non ou inda non.